Ben, imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente a este mes de novembro. O primeiro punto do orden do día sería a aprobación da acta número 11 do pleno ordinario do 29 de outubro de 2020. Foi gravado, polo tanto, está incorporado íntegramente como acta. Votos a favor, quedaría aprobado. O segundo punto do orden do día é a ratificación, segundo o punto oitavo da resolución da Alcaldía 146/2020 do 2 de marzo de aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Rianxo, Padrón, Valga, Rois, Cesures e Dodro para solicitar a xestión do servizo compartido, o desenvolvemento e a posta en funcionamento do Programa Integrado de Emprego ULLASAR 2020, o aveiro da orden 27 do 12 do 2019 da Consellería de Economía, Emprego e Industria. Ben, este proxecto integrado de emprego que abre, de alguma maneira, unha nova liña de traballo para o Concello de Rianxo, de cooperación con concellos cos que normalmente non tiñamos outro tipo de colaboración no eido do emprego. Tradicionalmente os talleres ou os obradoiros de emprego, escolas obradoiro, mirábamos cara os concellos de Arousa Norte. O último foi aprobado cos 4 concellos de Arousa Norte, o que fixemos conxuntamente, mas faltábanos, de alguna maneira, desenvolver algún proxecto cos concellos veciños cara terras de Iria. Neste senso, buscouse a cooperación, a demanda deles mesmos e do Concello de Dodro principalmente, pois de unirnos ao grupo de concellos que mencionei antes para solicitar un programa integrado de emprego chamado ULLASAR 2020. Buscaba este proxecto, busca traballar con 100 persoas, 100 desempregados ou desempregadas desta bisbarra, do territorio que serían os concellos que conformaríamos esta petición. Tiña unha demanda de subvención de 245.000 euros, do que os concellos, ningún concello achegaría nada, sería íntegramente a través da achega da Consellería, e no que os concellos sí que poñeríamos os recursos humanos, medios materiais, e non había confinanciamento ningún, as instalacións e material. Tiña un obxecto de inserción, ou ten un obxecto de inserción de 35% do alumnado, das 100 persoas que se formarían, a través, sobre todo, do tecido productivo desta comarca, e diferentes fábricas ou establecementos comerciais ou pequenas industrias deste eixe de traballo. Como dicía antes, é un eixe novo que queremos seguir explorando, máis alá deste programa integrado de emprego, é seguir un pouco traballando nesta línea xunto con estes concellos para o que poidamos demandar ou nos poidan demandar a hora de facer políticas de emprego. No seu momento aprobouse por resolución da Alcaldía, había que presentalo xa, aprobouse por delegación da Alcaldía, despois de aí veu o COVID, a pandemia, que retrasou moitísimo a petición desta ratificación plenaria. Traes agora, coa idea de que sexa ratificado, solicitando a aprobación, e, sobre todo, tamén un pouco con ese horizonte, de que poidan vir máis propostas neste sentido cos concellos mencionados antes, especialmente Dodro, Rois, Padrón, que son dentro da nosa área limítrofes e cos que non tiñamos iniciado ningún tipo de cooperación en políticas de emprego, e para que se poida tamén crear unha pequena unha dirección, unha nova zona na que poder, pois, xunto con eles, traballar no programas que teñan que ver coa formación ocupacional e inserción laboral dos desempregados do noso concello. Isto é o que se trae e se somete a vosa consideración. Xa foi informado na comisión correspondente e agora ten a palabra a voceira de Cidadáns.
Como xa dixen anteriormente, cando foi da xuntanza, eu vou votar a favor, porque este convenio de colaboración entre concellos penso que vai ser moi favorable para a integración da xente do noso concello ao mercado laboral. Gracias. Nós tamén vamos votar a favor, inda que lamentamos que quedáramos fora este concello. Isto xa foi otorgado aos concellos. Botámoslle un vistazo así un pouquiño por riba e tocaron ya menos concellos co ano pasado. É unha pena que fixeran eso, e en cambio aumentouse que lle tocaran a distinto tipo de fundacións que, bueno, vístense de fundacións sin ánimo de lucro, pero o meu rexeitamento é non vou a nombrar a moitas subvencións que seguramente estén ben feito, pero de dudosa, polo menos ética, é que unha das otorgadas fora a de Domus Vi, a Fundación Domus Vi. É dicir, máis que nada porque isto que lle facilita a eles van preparar a xente para traballar simplemente no que a esa fundación lle interesa. É dicir, xa vemos os resultados que deron ahora mismo aquí en Galicia. Lamentamos que non incluíran ao Concello de Rianxo. Sí que incluíron aí ao Concello de Boiro. Moi boa iniciativa que tiveron aí en Boiro. Lamentamos que non coincidiran aquí para Rianxo e pouco máis. Nós, de todas maneiras, pensamos que a línea esa de cara ás terras de Iria é boa idea e por eso vamos votar a favor. Ben, ten palabra a voceira do PSOE. Boa noite a todos e a todas. Nós tamén vamos a votar a favor, esperando que ainda non sea definitiva a concesión desas axudas e ainda podemos ser beneficiados, e senón este ano que sea para o próximo. Parece-nos importante formar parte deses plans integrados de emprego que facilitarán formación á xente que o necesite e incluso que o que buscan a súa inserción laboral. Nós xa desde o principio xa dixemos que sí. De feito, a voceira do PSOE é coñecedora de noso afán porque este acordo continuará adiante, como pode ter ela mesma testificar. Pero unha pregunta que tiñamos nós, vamos a votar a favor, evidentemente, vai a supoñer algunha merma que todo se concentre ao redor do alcalde de Dodro para o Concello de Rianxo? Nos dereitos que ten o Concello de Rianxo a hora de repartir o... Eu entendo que non, que como pasa en algúns outros proxectos, alguén os ten que capitanear, por así decirlo, e ser quen poña entre comillas, a cara polo conxunto. Esta é unha proposta conxunta, esta é unha proposta avalada por todos, esta é unha proposta que suma os recursos de todos, e que vai ao alcalde de Dodro, é anecdótico, podría ser o de Rois, podría ser o de Padrón, ou en algún momento tocarnos a nós. Tamén hai que decir que iso conleva e un pouco vai na carga, incluso, que os técnicos de Dodro foron quen tuveron que facer máis traballo de realización de proxecto, de deseñar e coordinar un pouco a actuación dos diferentes técnicos que suministraron material. Quero dicir que non é un problema. Ás veces pois lle toca eso, como cando é unha escola taller compartida, pois en moitos casos quen fai a solicitude é alguén, ou é un departamento, ou é unha alcaldía, ou é un concello en concreto, pero fala en nome de todos. Neste caso tocoulle a Dodro, foi quen abandeirou isto, os seus técnicos foron os que abandeiraron tamén a preparación técnica da documentación, e sobre todo foi carga. Como decía Mari Carmen, pois oxalá poida haber unha pequena vía para que se recupere este proxecto, toda vez que en fase inicial non foi aprobado, non foi aceptado, pero agardamos que un pouco co
co novo empuxe que van recibir actuacións neste sentido de formación e de traballo en prol de desempregados e de formación, pois que poida haber, por así decirlo, unha repesca que axude a recuperar un pouco un proxecto. Baixaron o número de concellos que se incluíron en primeira instancia e agardamos que a reclamación que se poida facer pois que poida ter algún tipo de visos de recuperarse. Pero, en principio, non perxudica o de Bodro, sino que é alguén que ten que, de alguma maneira, coordinar e ser a cabeza visible, xa foi algunha outra ocasión, con éxito, incluso. O sea, que hai precedentes, pero este ano houve unha merma que, oxalá, como dicía antes, oxalá se poida reconducir e poidamos incluirnos. En todo caso, queda un traballo feito de cooperación importante para que sexa unha proposta, eu creo que é unha proposta válida para o futuro e para novas presentacións. E queda un marco ideal feito con varios concellos ao beiro deste programa e cunha serie de industrias que acollerían os empregados, que aquí tamén é o que se necesita, que haxa un marco industrial que de alguma maneira garanta que esa xente formada despois ten garantido, entre comillas, un contrato de inserción laboral, non? Bueno. Votos a favor, quedaría aprobado por unanimidade. O seguinte punto do orde do día é a modificación da ordenanza fiscal 17 reguladora da taxa pola ocupación de terreos de uso público municipal con mesas, cadeiras, tribunas, tabuados e outros elementos análogos con finalidade lucrativa. Se quere o voceiro do BNG Facenda. Sí, bueno, brevemente explicar que a proposta que se trae é unha proposta que ven como consecuencia de todo o que provocou o COVID e a situación de pandemia. Esta, entre as consecuencias, foi a afectación importante ao sector da hostelería. Esta afectación implicou o peche de establecementos durante un determinado período e a apertura con utilización parcial inda ahora mesmo o uso que están facendo os hosteleiros das súas instalacións está limitado por aforo e por horario. Entón, desde un principio, a idea do goberno era ver as maneiras de axudar a este colectivo. A primeira idea era intentar minguar o máximo posible unha das cargas que teñen, que é a taxa das terrazas, e aí estuvemos traballando. A nosa idea, pois, era poder facer isto cos avales cos avales e visto vos dos técnicos municipais, das técnicas municipais. Dei tamén un pouco a demora en traer un pouquiño isto. A norma que rese a fiscalidade dos concellos é unha norma moi ríxida e, por outra parte, é unha norma que no seu momento o goberno, como consecuencia do COVID, pois tampouco tuvo a ben o goberno do Estado, tampouco flexibilizou, porque pudo o goberno do Estado sacar algunha normativa que permitira aos concellos flexibilizar esta ordenanza. Non o fixo, co cal, claro, a nivel normativo, pois presenta dificultades o que se propón, que é a derogación da ordenanza, pero, nós entendemos que é de xustiza e, ademais, entendemos, tal como nos di o informe externo de Monteagudo, entendemos que é de xusticia e que concurren unhas circunstancias de excepcionalidade que, claro, que xustifican que se adote desta maneira. Como xa comentamos na Comisión de Facenda, o ánimo do goberno é sempre
o ánimo e a atitude sempre respetuosa con toda a información que as técnicas do Concello nos dan, no ánimo que dan elas no ánimo de axudarnos a xestionar. Neste caso, os informes pois non poden ser favorables, pero bueno, nós entendemos que hai razón e que estamos, digamos, respaldados para tomar a decisión. Como decía, está no contexto do quebranto económico que se produciu co COVID, entendemos que é unha medida de xustiza e propoñémolo ao pleno. Lembrar que na Comisión de Facenda foi respaldada pola unanimidade dos que estabades ali presentes, e nada, e entón pedir agora que aquela unanimidade pois se ratifique agora polo pleno. Pois nada máis en principio. Nada, moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Ciudadanos. Bueno, din que rectificar os exámenes por un equipo do goberno o fixo. Isto xa se pedira, xa fai uns meses decían que por un informe desfavorable de intervención se podía facer. Incluso o Partido Popular dixo que pasaba o mesmo cas terrazas que teñen que pagar de apuertos. Pero, bueno, casi non sei se agradecerlle a todos os que imos votar a favor, porque isto é moi necesario para axudar aos hosteleiros do Concello, que están a vivir unha situación moi crítica e excepcional. En todo o que se poida axudar, pois habrá que facelo. Gracias. Nós tamén vamos votar a favor. De feito, alégranos que retificara o goberno, xa que isto xa se propuxo non sei se foi no mes de junio ou no mes de julio, por aí máis ou menos foi, e se nos dixo que non podía ser porque os informes técnicos desaconsellaban eso. Estamos totalmente de acordo e alegrámonos que se buscara unha solución cando os informes técnicos non son favorables, recúrrese a informes externos e ampáranse neso. Nos alegrámonos e esperamos que sigan nesa liña e para outros tipos de propostas que fixemos sigan tamén con ese criterio de buscar se os informes técnicos non son favorables dentro da legalidade, buscar outro tipo de solucións. De todas maneiras, alegrámonos e vamos votar a favor. Gracias. Ben, voceira do Partido Socialista. Nós tamén vamos a apoiar a proposta porque é verdade que é un sector da hostalería moi golpeado por esta crise sanitaria e ao concurrir estas circunstancias excepcionais debemos de facelo, aínda que sean os informes desfavorables. Nada máis. Partido Popular. Vamos a ver. Nos presentamos esa moción para disminuir os impostos, incluso anulalos. Efectivamente, como dixeron todos os compañeiros, con informe contrario da parte técnica. O 13 de abril. Incluso tachousenos de electoralista, chorradas. Volves a votar outra vez por medio de que existe un informe externo donde hai sentada jurisprudencia con fecha anterior, con datas anteriores de todo eso, que non se recorreu en ese momento a estudiar ese tipo de salidas. Nos vamos a votar que sí, claro que sí, porque de feito nós fomos os primeiros que presentamos ese tipo de medidas, sin máis. Ben, quería matizar algunhas das cousas que saíron, aínda que alégrame a unanimidade coa que aprobamos isto. A primeira é, un pouco de algún xeito, lembrar a trascendencia do que estamos votando. Estamos votando en contra dos informes que realmente valen. Os informes, por así decirlo, reais de trascendencia e xurídicos son os que nos presentan os servizos xurídicos do Concello. Creo que se teña en conta, é dicir, porque nós tamén traemos esta proposta, pese a que eses informes son contrarios ou non dan ou non respaldan a decisión que imos tomar. Digo, para evitarse enganos, que saibamos iso. En segundo lugar, tamén, un pouco por facer lembranza, nós, nun primeiro momento, nós non chegamos a presentar ao longo deste ano, non hai tal rectificación. O que hai é que
nun primeiro momento trouxemos, cando se puido, e con informe favorable, sí que había unha posibilidade de, durante o tempo que estuveron pechados os establecementos hosteleiros, durante ese tempo estritamente, que rematou, se non me engano, a mediados de maio, que foi cando volveron a permitir abrir a hostelería, sí que permitía, segundo o informe, e aí sí que había un informe xurídico que avalaba que durante eses primeiros meses respaldaba, informe xurídico do Concello, que respaldaba que deixáramos sin efecto a norma. Iso para o primeiro semestre do ano. Para o resto non o hai. Enfrentámonos a un informe, xa digo, que son negativos por parte dos servizos do Concello. Si que acudimos a un informe xurídico externo que axuda, dá argumentos e nos permite, pois, de alguna maneira, creer ou introducir a parte, por así dicilo, tomar unha decisión política de respaldo á hostelería de Rianxo. Pero non quero que se leven ningunha dúbida. Os informes, por así dicilo, contundentes da intervención, Tesourería e Secretaría van noutra dirección. Vale? Digo porque non se invoque para todo que podemos andar a coller un informe de aquí e da colá cando nos conveña. Iso non é así. Iso non é así. Estamos tomando unha decisión, entendemos que é o momento de estar cos nosos hosteleiros, que son veciños e veciñas, e que por riba desas consideracións que poidan vir, que estamos con iso. Non é diferente da decisión que toman noutros concellos, pero é diferente de algunha decisión que noutros concellos sí que non a van tomar, ou doutras administracións, porque teñen outro tipo de marcos, ou porque teñen outra consideración, ou porque simplemente non deciden, baseándose en informe ningún, deciden arroupar o que é a súa decisión xurídica ou técnica. Entón, está ben que todos queremos, efectivamente, pero aquí non hai rectificación por parte do Goberno ninguna. O que hai é buscar, e estuvemos buscando ao longo de todo este ano, a posibilidade de traer ao Pleno a decisión que hoxe imos tomar, e espero por unanimidade. Entón non rectificamos, non é que nós quixéramos un mes antes ou 2 meses antes cobrar as terrazas. Nós levamos sin querer cobrar as terrazas desde o momento que houbo a declaración de pandemia, porque era de xustiza, porque hai limitacións de horarios, porque creemos que temos que respaldar esa actuación dos nosos veciños hosteleiros. Eso en primeira consideración. E a segunda, reitero que cando votemos, estamos votando en contra duns informes. E isto se vai producir especificamente para isto, pero que non se pode invocar para unha decisión, ás veces de urbanismo, ou doutras veces de outra consideración, ou unhas rebaixas sistemáticas, porque hai cousas que non van respaldarse tampouco, nin tampouco os servizos xurídicos externos van respaldar algunha decisión que se poida tomar. Isto non é unha barra libre, onde, aínda que votemos en contra non é así. Hai un risco que, ás veces, eu creo que se pode salvar, como é este momento, pero que outras veces non se vai poder salvar. E o consello é que, efectivamente, nos respaldemos ou arroupémonos nos informes xurídicos do persoal funcionario do Concello, por sistema. Ás veces, que é o caso, e esta será unha das poucas excepcións que poida haber, pero que non nos levemos a engano de que, en outras ocasións, vamos poder facer o mesmo con toda a tranquilidade, porque existe un risco que eu prefiro informarlles. Igual eu estou disposto a correr o risco, igual algún concelleiro ou concelleira tamén, pero en boa medida que non sexa a norma, porque existen riscos importantes cando se vota en contra dun informe xurídico. Entón, esta é unha excepción, estamos ao lado a carón dos nosos hosteleiros nunha decisión que, xa digo, abrangue a este ano e abrangue o ano vindeiro. É de derrogación da taxa de terrazas para este ano e o vindeiro. De alguma maneira, para estimular e favorecer, como algunha outra medida se ten tomado sin ser deste tipo económica, como foi favorecer que se ocupara máis espazo na vía pública para que houbera posibilidade das terrazas cando foi o primeiro momento que as terrazas eran o elemento, ou como é agora que a terraza é o único sitio prácticamente onde se pode servir con certa capacidade mantendo as distancias e os aforos. Entón, unha chamadiña
prudencia a hora de buscar que sexa a norma o que hoxe entendo ten que ser unha excepción, que é traer esta derrogación contra os informes do personal xurídico do Concello. Votos a favor, polo tanto, por unanimidade. Pasaríamos ao punto número 3, modificación da ordenanza fiscal número 17, reguladora da taxa pola ocupación de terreos de uso público municipal con mesas, perdón, esta non, é o crédito extraordinario, punto 4, 2020, financiado co remanente de tesorería para gastos xerais. Ten a palabra o voceiro do BNG. Bueno, o responsable da Comisión de Facenda. Sí. Bueno, neste caso, non, bueno, nada, o crédito que se trae, como están nos informes que vos foron, é unha consecuencia do remanente positivo que houbo do ano 2019 e con este crédito resultante do remanente positivo, o que se propón nos informes económicos é que esta cantidade se adique a atender aquelas facturas de anualidades anteriores e deste ano tamén que están sin consignación, sin crédito. E como consecuencia desto, pois propónse a aprobar que se destine o remanente de tesourería efectivamente a atender estas facturas. O detalle do crédito é o total que se propón, que é igual ao remanente de tesourería, é de 205.089,23 euros. E desta cantidad, 166.135 adícanse a facturas de 2019 sin consignación e 38.954, é dicir, o resto hasta 205.000, a facturas sin consignación deste ano, de 2020. No informe tedes a relación tanto de facturas como de programas aos que se atende con este crédito, e está o informe correspondente de intervención, e o informe de intervención é favorable con observacións, e as observacións que nos indica o informe, por unha parte, que o crédito debía ser para gastos pendentes de realizar e non realizados, e por outra tamén se nos advirte que cando se execute o pago do gasto, no seu caso, se hai algún reparo, pois indicará a intervención. En principio, o informe para esta operación decreto é favorable. E nada máis lembrar que foi a Comisión de Facenda, que foi aprobado non por unanimidade, sino por non me acordo por cantos votos, pero foi aprobado pola Comisión de Facenda por 6 votos, creo, e 2 en contra. E lembrar tamén que xa tanto en comisións anteriores como en plenos anteriores por parte da alcaldía se comunicou que ainda quedaba pendente pois unha cantidade, unha partida de facturas de 2019 que virían a pleno, que é este no que estamos. Entón, nada máis, pedir que podamos atender esta modificación de crédito que se propón, este crédito extraordinario, coa finalidade que tamén se propón, que atender as facturas de 2019 e parte de facturas de 2020 sen crédito. E nada máis, moitas gracias. A palabra a voceira de Ciudadanos. Eu vou votar a favor, unha vez máis, outro crédito para pagar facturas que cada pouco saca o equipo do goberno do Queixón. O meu voto vai a ser a favor
porque eu non vexo facturas, eu vexo caras, xa o dixen varias veces, as caras dos meus veciños que queren cobrar polo traballo realizado, e máis que por fin chegamos a empezar a pagar facturas do 2020. Ben, Rianxo en común. Gracias. Vamos a ver, nós non podemos estar de acordo con esta maneira de traballar. Xo dixemos en plenos anteriores, é certo que parece que agora a maneira do pago ás facturas vai ser distinto, alegrámonos que sea distinto, pero estamos falando agora dun crédito extraordinario de máis de 200.000 euros, dos cales máis de 160.000 euros corresponden ao 2019. Estamos falando que hai facturas así, bueno, con máis de 14 meses de espera. Entonces, eso non podemos estar de acordo con esa maneira de traballar que ten este goberno. Tamén hai máis de 38.000 euros sin asignación en facturas deste ano. É dicir, nós non podemos estar de acordo ca maneira que ten de traballar o equipo este de goberno, e cando tornen e se poñen un pouco ao día e traten de pagarlle as facturas aos proveedores, xa non vou dicir nun plazo que marca a lei, pero sí, polo menos, que non teñan que esperar 14 meses para cobrar algunha factura. Entonces, por isto, o noso grupo vai votar en contra. Ben. Partido Socialista. Nós vamos votar a favor porque, bueno, temos un remanente de tesorería positivo que nos permite pagar as deudas, bueno, as facturas que había do ano pasado e algunhas deste, que é verdad que temos que evitar facer gastos sin a súa correspondente retención de crédito, e iso estamos intentando a facer, pero se todos votamos en contra, este crédito non vai para diante, non se pode pagar aos que se lle debe, entón nós votamos a favor. Partido Popular. De acordo con todos, nós tamén imos a votar a favor, pero vamos a recordar o tema da señora interventora que volve outra vez a reclamar un pouco de disciplina nos orzamentos, e pagar todo en condicións de tempo. Isto tantas veces que pasa, isto como un neno pequeno que vai ao colexio sempre suspende, ao final non sabe se é o profesor que ten rabia ou é o rapazo que ten rabia o profesor. Por tanto, eu para os reis e para Papá Noel voulle pedir que nos trae vos sentimentos para nós, que a interventora é a interventora para con nós. Sin máis. Ben, só quería dicir que estes procesos son o contrario de facturas no caixón. Estes procesos o que fan é sacar precisamente as facturas e darlle carta de natureza oficial para que poidan ser pagadas. É dicir, non é que se agache factura, ni ao contrario. O que se busca con isto é precisamente darlle saída. Podemos facer 1000 campañas de fomento do emprego local, pero se despois votamos en contra dos procedementos que hai para poderlle insuflar o crédito necesario ás empresas que fixeron algún traballo para o Concello, pois estámonos de alguma maneira contradecindo, non? É fundamental que, efectivamente, se faga ese traballo, estáse facendo, tomáronse decisións serias nos diferentes departamentos para o control e que os orzamentos respondan realmente ao gasto que se fai, que se irá vendo pouco a pouco os seus efectos dentro da disciplina de gasto municipal. Pero con estes procedementos nin se quer agachar, ao contrario, esta é a maneira, o recoñecemento extrajudicial de crédito, ou neste caso, acudir ao remanente de tesorería para pagar as facturas. Non se queren agachar nada, senón o que precisamente o que se quere, que foi sempre o obxectivo, é poder pagar os traballos realizados, non? Crédito, aínda que o punto chámase crédito extraordinario, como ben dicía o voceiro de Facenda e a voceira do Partido Socialista, non estamos recurrindo a un crédito, non estamos pedindo algo que teñamos que devolver. É
Estamos activando mecanismos dentro da propia liquidez que poida ter o Concello, cartos do propio Concello, para facer estes pagos. Por tanto, non é que vayamos a algo extraordinario que lle estamos pedindo a un banco nin a ninguén de fora que nos dea unha axuda. Non. Estamos recurrindo ao remanente positivo de tesorería para facer estes pagos. Evidentemente, tampouco, e por último quería dicir que se traian aquí 30 e pico mil euros deste ano non é que sexan os únicos deste ano que están pagados. Hai moitas outras cantidades deste ano que están pagadas. Non é que teñamos toda a facturación do 2020 sin pagar, non. Hai moitos pagos realizados, non é este único realizado, evidentemente, senón, pois evidentemente estaría a cousa bastante pior, non? En todo caso, xa digo, é a máxima transparencia, pois traer estas facturas e sacalas, ensinalas, que as manexen ustedes, que a manexen os diferentes grupos e aprobalas nun pleno para darlle saída aos pagos aos proveedores, que é algo que todos queremos e queremos evitar que teñan que sufrir eles os nosos retrasos, e a maneira que temos de facer dun xeito legal é con estes, ou ben recoñecemento extrajudicial, ou ben, como anticipei no último pleno, con este crédito procedente do remanente de tesourería, diñeiro, polo tanto, da propia liquidez do Concello, non se recurre a ninguna entidade bancaria, repito, para darnos fondos, senón que son propios fondos do Concello para pagar estas facturas. Visto, pareceume entender, votos en contra, teríanse en común, abstencións, votos a favor, o resto dos grupos. Porque creemos que é unha loita que hai que facer todos os días do ano, pero dende hai 20 anos, o 25 de novembro, o Día Internacional contra a Violencia contra as Mulleres, pois presentamos esta moción. Paso a dar lectura á exposición de motivos que di: cada 25 de novembro o PSDG-PSOE súmase á conmemoración do Día Internacional contra a Violencia contra as Mulleres. Neste 2020 cúmprense 20 anos da designación desta data por Nacións Unidas. É como en cada un deles quere mostrar o seu apoio a todas as vítimas, ás mulleres asasinadas, aos seus fillos e fillas orfos, ás súas nais, pais, irmáns, irmás, amizades. Compartimos a súa dor, a súa desolación e queremos combater a súa causa. Tal como expresa a ONU, a violencia contra as mulleres e as nenas, arraigada nunhas relacións de poder desiguais entre mulleres e homes, persiste como unha crise silenciosa e endémica. Este ano, ademais, a situación viuse agravada pola pandemia mundial que nos arrasa e que se afecta ás mulleres con máis intensidade e de forma concreta pola desigualdade estructural na que se atopan, e especialmente terrible para as mulleres vítimas de violencia de xénero. A directora executiva da ONU alertaba sobre o impacto da COVID-19 nas mulleres, especialmente nas vítimas de violencia abocadas a confinarse co seu agresor. O confinamento aviva a tensión xerada por preocupacións relacionadas coa seguridade, a saúde e o diñeiro. Así mesmo, reforza o illamento das mulleres que teñen compañeiros violentos, separándoas das persoas e os recursos que mellor poden axudalas. É a situación perfecta para exercer un comportamento controlador e violento no fogar. No noso país, as chamadas ao 016 incrementáronse exponencialmente en todo o territorio durante o confinamento. A violencia contra as mulleres é especialmente dura nas zonas rurais. O illamento que sofren as vítimas de violencia de xénero no ámbito da parella ou exparella é tripla.
pola escasa participación dos espazos públicos e a relegación ao ámbito privado, por estar illadas xeográficamente e por identificar a súa propia situación como un proceso individual, e non como problema estructural que é, consecuencia da desigualdade entre mulleres e homes. Así o indica o estudo sobre mulleres vítimas de violencia de xénero no mundo rural realizado pola Federación de Asociacións de Mulleres Rurais FADEMUR entre decembro de 2018 e xaneiro de 2020, en cumprimento do Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero, que este ano cumpre o seu 3º aniversario. O pasado ano publicouse o estudo sobre mulleres maiores de 65 anos vítimas de violencia de xénero, que pon de manifesto unha realidade que permanece a miúdo invisible. O Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, longamente demandado polo movemento feminista e impulsado polo PSDG, supuxo un antes e un despois na abordaxe institucional da violencia de xénero. A Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero foi o cambio de paradigma que fixo posible no noso país que os poderes públicos recoñecesen un tipo concreto e específico de violencia, que é a que se exerce contra as mulleres polo feito de ser mulleres. Así mesmo, continuando pola senda marcada, o Pacto de Estado é a mostra do consenso de todos os grupos parlamentarios e, por tanto, de toda a sociedade española representada a través deles para acabar con esta violencia. O PSDG sempre loitou para que ningún interese partidista estivese por encima do recoñecemento do drama que supón esta violencia. Drama humano polas familias esnaquizadas, polo medo cotián que padecen tantas mulleres, pola incomprensión e, ás veces, ata pola indiferenza. A violencia de xénero non ten cabida na sociedade que aspiramos a ser, nin na democracia que queremos consolidar. Eliminala das nosas vidas e protexer as víctimas non é unha opción, é unha obligación. A violencia machista interpélanos a todos e a todas e as administracións locais debemos combatela con todos os medios ao noso alcance. No ámbito das nosas competencias desenrolamos un papel fundamental na prevención, así como na información, asesoramento, protección e acompañamento ás mulleres víctimas e ás súas fillas e fillos. Por todo isto, desde o Grupo Municipal Socialista de Rianxo propoñemos a súa aprobación ao Pleno os seguintes acordos. 1. Ratificar o compromiso firme do Concello coa igualdade de xénero, os dereitos das mulleres e a erradicación de calquera tipo de violencia contra as mulleres. 2. Impulsar ou reforzar as medidas contidas na Lei Integral contra a Violencia de Xénero do 28 de decembro de 2004 e no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero no marco das competencias municipais, así como o seu seguimento. 3. Promover accións de prevención, sensibilización, difusión acerca da violencia de xénero en mulleres maiores de 65 anos destinadas a mellorar o coñecemento dos seus dereitos e dos servizos dispoñibles para atendelas. 4. Adaptación das campañas de prevención e sensibilización ás necesidades das mulleres que viven no mundo rural. 5. Seguir colaborando coas entidades e asociacións da sociedade civil que loitan contra a violencia machista. 6. Tratar de intensificar e adaptar todos os recursos dos que dispón o Concello relacionados coa atención a vítimas de violencia machista durante a pandemia. E 7. Combater os posicionamentos políticos que propugnen a negación da existencia de violencia de xénero ou rexeite a validez das políticas públicas enfocadas á súa total erradicación. Eu vou votar a favor, desexando, ainda que isto sea unha utopía, que algún día non teñamos que aprobar máis mocións deste tipo. Gracias. Nós tamén vamos votar a favor. Será unha pena que... Bueno, ainda nos queda moito camiño por andar, lamentablemente, que é unha pena que ainda haxa partidos que non tratan de enmascarar todo tipo de violencia, con chamalle de distintas maneiras, para non ver o que non lle interesa. Nós, por todo iso, vamos votar a favor. Voceiro do Partido Popular. Nós, en principio, e ao final tamén, ímos a votar a favor.
pero tamén gustaría decir simplemente un par de palabras. Respecto ao que sempre, o día que realmente deixemos todos de personificar en determinados partidos, e todos en conxunto, todos a un, loitemos por eso, ese día se conseguirá. Antes, verás a min que non. Ben, eu creo que, a ver, só por contestar isto final, eu creo que non se refería a ustedes especificamente, no, pero como se fala de todos os partidos, eu creo que faltan os partidos que aquí non nos hai. Claro. O que quixen dicir eu simplemente era que deixemos xa de diversificar e todos a un deixemos xa de tonterías e loitemos por ese fin que é erradicar esa lacra. Efectivamente. É que pareceme importante que unha das cousas principais precisamente pasa polo recoñecemento desa violencia estrutural contra as mulleres, que é o primeiro chanzo para efectivamente decatarnos de que como sociedade temos un problema diante que é algo que menciona no texto de actitudes negacionistas por parte de algunhas persoas ou algunhas formacións que é unha das cousas que evita ou que está evitando precisamente que haxe ese acordo de todos e todas en prol de erradicar esta violencia. Pasamos entón a votar. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Ben, fora do orden do día, como unha moción moi breve e pequena, porque chegou, hai unha petición do Concello de Padrón, do Concello veciño de Padrón, que me gustaría que se pudera votar. Sí. Ben, basicamente, é unha moción, solicito un pouco que por urxencia fagamos. É moi breve e se pode ler, e eu creo que non vai haber moito problema, entendo, senón, se houbera problema de aprobarlo por unanimidade, retiraría este punto do orden do día. A moción de apoio, entón, é polo recoñecemento de Padrón como berce da tradición xacobea e do camiño da Pedronía, que é unha iniciativa que están lanzando desde ali. Entón, se aprobamos primeiro a urxencia deste debate, para que teñan canto antes o apoio do Concello de Rianxo, ou senón, xa digo, deixaríamolo para máis adiante en buscar a unanimidade, pero é unha mágoa que unha vez o mandan que non lle deamos ese apoio. Votos a favor da urxencia. Ben, o acordo, basicamente, é, tal como nos demandan, dirixirse oficialmente ás corporacións de Santiago, Ames, Teo, Rois, Pontecesures, Valga, Caldas de Reis, A Pobra, Boiro, Ribeira, Rianxo, Grove, Vilanova de Arousa e a Illa, Vilagarcía e Catoira, instando autorización para proceder á colocación de indicadores do camiño da Pedronía nos seus términos municipais e pedirlle apoio plenario no recoñecemento oficial do camiño. Entón, o acordo é o recoñecemento oficial de Padrón como berce da tradición xacobea e do camiño da Pedronía e notificar este acordo ao Concello de Padrón. A Pedronía é un camiño que están fomentando desde Padrón de impulso ao recoñecemento de Padrón como un lugar onde a tradición fala de que a barca do apóstolo chegou desde Palestina e amarrou e que foi quen deu lugar ao que agora coñecemos como Camiño de Santiago e fenómeno xacobeo. De Padrón, despois de todo ese periplo mítico do Pico Sacro, do Castro Lupario, etc., terían chegado a Compostela, donde no campus Estelae ou no Libredón, que se chamaba, pois se instalaría ou deixarían o corpo do apóstolo e que deu lugar a todo o fenómeno xacobeo. Padrón busca, de alguma maneira, ese recoñecemento a ese momento iniciático e originario donde a barca se amarrou subindo polo río Ulla arriba hasta dar co desembocadura do Sar para logo xa seguir o seu periplo por terra hasta Compostela. E o que nos solicitan é, xa digo, posicionámonos e se non hai unanimidade buscaríamos ter outro momento para poder o debater, pero entendo que podría ser algo que non nos afecte excesivamente e que podamos dar ese apoio á corporación veciña de Padrón nese recoñecemento oficial e nesa iniciativa de recoñecemento da Pedronía como elemento originario do berce xacobeo. Entón, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou apoiar o noso Concello veciño, porque xa temos unha irmandade que se demostra tanto na Guadalupe como
como Ana Pascua, entonces o meu voto vai ser favorable. Rianxo en Común. Sí, o noso apoio tamén é total, sí, estamos de acordo. Partido Socialista. Nós tamén apoiamos esa moción. Partido Popular. Sí, tamén vamos a apoiar. Ben, pois, visto o sentido do voto, votos a favor, queda aprobado por unanimidade este apoio a Padrón. Ben, pasaríamos agora o apartado de rogos e preguntas. Vou contestar primeiro a unha pregunta do Grupo Municipal de Rianxo en Común relativa á situación do servizo de recollida de lixo. É unha pregunta escrita que vou dar contestación. A outra pregunta creo que foi contestada xa no seo da Comisión de Facenda e Comercio relativa a outro tema. Entón, esta que fala da situación do servizo de recollida de lixo, a pregunta é cando prevé o Goberno sacar a licitación ao servizo de recollida do lixo. Renunciou o Goberno municipal a explorar vías como a remunicipalización do servizo. Que actuacións se van levar a cabo para condicionar os colectores do lixo aínda co servizo sen regularizar? Ben, cando poidamos, hai un traballo xa feito por unha enxeñería do custe do que é a recollida do lixo. Estáse traballando nunha segundo informe que de alguma maneira complemente este primeiro informe, incluindo o que sería a renovación de todos os colectores, a renovación e compra dos vehículos para proceder a este servizo, a inclusión ou non, dependendo un pouco do informe, de servizos que non son estritamente da recollida de lixo, sino que tamén se incluiría a limpeza viaria, a recollida de voluminosos, o servizo de atención no punto limpo e tamén a recollida dos o que sería o contedor amarelo e o contedor tamén azul de recollida de papel, vidro e máis plásticos. Entón, estáse conformando unha proposta, un estudo único para que podamos ter, de algún xeito, todos os datos sobre a mesa dos custes de todo o que sería a recollida para tamén, en función diso, tomar as decisións. Non está anulada ningunha vía, se ben a nós preocúpanos especialmente tamén a situación do persoal das contratas, é dicir, é posible ou non subrogar por parte dunha administración pública ao persoal dunha subcontrata cando se municipaliza. Pode haber dúbidas, de feito non está nada claro que se poida realizar esa actuación, co que de tomar a medida de municipalizar determinados servizos conlevaría de entrada a rúa para algunha empresa que está prestando ese servizo. É algo que nos preocúpanos especialmente o que poida pasar co persoal. Non quereríamos en ningún caso chegar a ese tipo de medida, non? Entón, forma parte de algo que para nós ten que estar moi clariño e moi blindado que o persoal que está realizando esas prestacións de alguma maneira poida ter unha continuidade, sexa en empresas que asuman a xestión do paquete completo do lixo, ou sexa que se produza unha municipalización dos servizos e os números o podan avalar ou se é conveniente realizar tal cousa, non? É dicir, o que sí que digo é que hai xa un primeiro informe e estamos a piques de recibir un segundo para que ter máis datos actualizados tamén dos sistemas de recollida, incluindo todo o paquete completo que acabo de falar. Mentres, vamos a intentar ir pouco a pouco, de feito se adquiriu un pequeno lote de contedores para ir cambiando os que non sexa posible cambiar, pero a idea sería que o abeiro deste concurso, que esperamos se poida desenvolver ao longo do ano vindeiro, pois que se pudera facer a contratación ou o modelo que fose preceptivo á vista dos informes de realizar. Pero que se está traballando con iso e xa digo, xa hai un primeiro informe e estamos á espera de recibir uns datos actualizados con unhas pequenas modificacións dese primeiro informe que teñen que ver coa recollida.
Tamén se están explorando tamén actuacións, neste momento estánse repartindo uns 50 composteiros que se unen a uns 150 que xa se repartiron. Temos a intención de, efectivamente, que haxa non só o que sería a compostaxe, sino tamén ver como podemos tamén implantar daqui a un futuro a recollida do que sería o contedor castaño de orgánico, que é algo que veu a maiores, e veu, ademais, para implantarse na nosa sociedade. Nos temos as nosas dificultades, como é a nosa zona, que é a lonxanía de Cerceda, que é un dos lugares onde tratan ese elemento orgánico. É dicir, seríamos, por así decirlo, un dos lugares da provincia máis caros económicamente, porque a nosa distancia de Cerceda é superior a que terían comarcas como a de Ordes ou Compostela. Entón, convén, tamén se están explorando posibilidades de comarcalizar de alguma maneira este servizo de recollida do orgánico e de instalación do contedor castaño, que sería un contedor a maiores dos que actualmente están, e que quereríamos ver a maneira de implantalo tamén neste sistema. Creo que así, máis ou menos, quedou contestada esa pregunta, e agora pasaríamos ao que son as rogos e preguntas do pleno de hoxe. Entón, ten a palabra a voceira de Cidadáns. En canto a rogos, según algúns veciños, no Valle da Té hai velutinas. Non saben se hai un niño ou están pola cantidad de residuos que se arreglan ali polas mareas. E pedirle ao señor alcalde se pode falar con Portos e solucionar ese problema. Perdóeme, non lle escoitei o sitio onde era. No Muelle da Té. No Muelle da Té. Sí. E a pregunta, mencionar la Voz de Galicia, se hai a nova de que o BNG pide que se reabra o consultorio de Taragoña, cousa que todos desexamos. A miña pregunta é se sabe o BNG que o centro depende do Concello, e se sabe no estado no que se atopa que realmente non é o máis idóneo. E se vai facer algo o Concello para alguna mellora ante a posibilidade de que poida abrir. Sí. Xa está? Sí. Sí, Rianxo en común. Gracias. Bueno, vou empezar polos rogos. Rogábamos ao Concello que sustituía as luminarias que están fundidas aí en varios sitios do Concello, por nombrar algún, en Fincheira, na Pedreira, están sin luz desde hai uns días aí na Rúa dos Mestres, e bueno, esas son as que si teño anotadas eu, pero bueno, é que estaría ben que se lle botara un vistazo a esas luminarias. E en canto ás preguntas, quería preguntar, recentemente arreglouse o firme aí do campo de arriba, e chamaba a atención que os bancos de pedra pegados á balaustrada, temos unha normativa, botei así un vistazo, que recomenda, non exige, recomenda que os bancos estén a unha altura entre 43 e 45 centímetros do chan para poder sentarse. Hai bancos que están a 30 centímetros. É dicir, ao botar o piso, eu contaba con que se subiran os bancos. Isto pasan os meses e iso sigue igual. Non sei se é que non teñen constancia, se vai quedar así, ou se, polo contrario, van a exigir a empresa que fixo eso, pois que arranxe eso. Máis que nada porque, sobre todo os bancos, usa todo tipo de xente, pero eses concretamente, se cabe, son máis as persoas maiores, é dicir, ao estar tan baixos quedan inutilizados. Tamén quería preguntar polo, non sei se é o problema cas licencias de obras para a xente facer unha casa, bueno, determinadas obras, non supoño que será a falta da miña experiencia neste sistema, pero notamos con que a xente ten que esperar máis dun ano para poder empezar as obras, a pesar de ter permisos como pode ser o de patrimonio, e sempre falta algún tipo de permiso do Concello. Supoño que será moito problema meu de non ao mellor isto é normal, é dicir, eu
Preguntolle a compañeiros meus de concellos veciños e isto non pasa. É dicir, e nós aquí encontrámonos con que dá igual que sea unha obra contra a Plasiña, dá igual que sea contra a Fincheira, que entre patrimonio non entre, é dicir, tardan máis dun ano. É dicir, queremos saber si ustedes tamén notaron esa problemática ou simplemente son os procedimentos habituales e é así. Tamén quería preguntar polo inventario de camiños. É dicir, o inventario de camiños aprobouse inicialmente, creo que foi no 2016 ou 17, non recordo exactamente, e aí quedou. Cando o inventario de camiños preguntaría polo Pexón, seguiremos á espera dese informe técnico da Diputación. E, por último, quería preguntar ao equipo de goberno que ruta teñen de cara aos orzamentos do 2021 para telos aprobados o 1 de xaneiro, tendo en conta con que, se non me equivoco, este é o último pleno ordinario do ano. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Partido Popular. Ben. Que? Perdón? Unha pregunta. Non sería unha pregunta. Que me quedei aí, quedámonos un pouco... Mire, se me deixa facer, que casi sería como unha reflexión, unha exposición que nos queríamos facer en relación ao tema que se mencionou antes sobre o asunto das razas, a resposta que vostede dou. Pero é sin acritud de ningún tipo, un pouquiño volvendo por o traballo que fan as técnicas e os técnicos municipales do Concello, en base ao que se comentaba sobre o informe desfavorable, non? Eu penso que hai que poñer en valor tamén un pouco. Isto penso que o temos que facer unha reflexión toda a corporación municipal, non? De que os traballadores do Concello, neste caso as técnicas municipales, os técnicos municipales, esa intervención, secretaría, que están tamén nun momento, en unha situación moi fastidiada. Nós, desde o grupo municipal, entendemos de que hai cantidad de cuestións que se salen non é que se salgan da legalidade, pero andan aí no filo da navalla, por decirlo de alguna maneira, e que quedan aí elas sempre, non? Sempre se recurre a decir que as técnicas municipales informaron negativamente. Claro, é que elas informarán negativamente en base á xurisprudencia, en base á lei. Con isto, o que lle quero decir é que, por un lado, eloxiamos que se haya ido, que o goberno municipal, neste caso, que haya buscado asesoramento externo para sacar esta cuestión adiante, unha cuestión que quedou totalmente clara nas votacións, que nos preocupaba a todos, non? Pero o que nos queríamos deixar totalmente claro é que para nada entendemos de que lle botemos a culpa de que eses informes veñan por capricho por os técnicos ou por os traballadores municipales. Eso vai a por diante. É que entendemos que isto que é unha excepcionalidade debido á situación. É que, dende logo, que dende o Partido Popular non vamos a facer desta excepcionalidade, por decirlo de unha maneira, un uso en futuras ocasións sobre calquera outra cuestión. Resumindo, poñer en valor o traballo destas profesionales que verdadeiramente están facendo un traballo nun momento moi complexo e moi complicado, e darlle as gracias, por lo menos por parte de nós, dos populares, do traballo que están desempeñando, que están desenrolando con todas as complicacións que hai, tanto xurídicas, legais, como incluso das nosas políticamente, porque moitas veces chegamos aquí, queremos pedir, pero, claro, unha cousa é predicar e outra cousa dar trigo, hai hándicaps que non se poden saltar, e entre eles está a propia lei. Era só esa. É unha reflexión que queríamos facer e que queríamos deixar para que quedara constancia delo. Vale, gracias. Sí, ben, evidentemente non houve ningunha das palabras que eu utilicei durante a miña intervención se refería a un tema caprichoso, non, ao contrario, simplemente decía que o personal noso axústase estrictamente a esa legalidade e é o que nos informan, ademais, dunha maneira que nos fan absolutamente conscientes do que debemos votar. E outra cousa é despois a decisión que podamos tomar
apoiándonos noutras consideracións que elas non teñen por que ter ou non deben ser as que guíen de alguma maneira o noso traballo en xeral. Eu tamén iso está claro. E no caso das terrazas é un tema que efectivamente tomamos unha decisión política, sobre todo pensando na cercanía da nosa veciñanza e non ten, efectivamente, non ten apoiatura neste caso, pero, pois, máis nada, eu creo que son conscientes, como en moitos outros concellos se producía unha situación similar, estou seguro que pasou unha cousa parecida en concellos que tamén aprobaron un modo de traballo semellante ao que acabamos de implantar nós, Compostela, Ames, etc., onde tomaron unha decisión moi semellante a nosa, e imagino que tamén coas mesmas consideracións de tipo técnico, a salvo de que puderan ter unha ordenanza que sí que permitira unha outra flexibilidade que aquí, no caso deste, non estaba prevista esa excepcionalidade. Sí, nada, está entendido. buscando esta situación, entendo que lle quero explicar. Sí. E sobre todo, sendo tamén as dificultades propias. Está entendido. Ben. Ruta Orzamentos 2021 estáse traballando xa no que puderan ser os primeiros borradores. De igual xeito que se fixo na anterior vez, buscarase a complicidade e a explicación dos diferentes departamentos e despois dos grupos da oposición para presentarlle área a área o borrador e que poidan facer as súas achegas. Do Pexón indicar que hai un informe da Deputación que chegou donde indica que non é necesaria unha, ou polo menos esa é a súa opinión, unha exposición pública. O Pexón debe ser unha prioridade para o traballo técnico ao longo deste tempo que nos toque hasta a súa aprobación no Pleno. Con ese informe da Deputación creemos que de alguma maneira solucionase un hándicap que podía ter, que sería un novo período de exposición pública que alongaría moito máis. Se todo vai ben, vai pasar polos servizos xurídicos do Concello con esa información e co ánimo de que poidamos destinar tempo e recursos dos servizos xurídicos e do Servizo de Urbanismo a traballar no proxecto do Pexón e que sexa unha realidade o máis axiña. O informe chegou nese sentido, aporta tamén unha certa claridade a esa cousa que era preocupante. O inventario de camiños é o noso ánimo traelo, hai 2 ou 3 alegacións que chegaron fora de prazo que vamos a intentar que teñan alo menos un pequeno informe para que o saibamos. Tamén digo o seguinte: desde que está aquí o plan de camiños, que como outro documento está accesible, está aberto para que ustedes veñan velo. Digo porque se nos ocurre traelo un pleno, se vai encontrar que moita xente da corporación descoñece totalmente este plan, porque non o aprobou, como foi o que fixemos nós no seu momento. Isto ven da corporación anterior que aprobou inicialmente ese plan. Non me consta que se accedera a ese plan de camiños por parte de ninguén desde entón. Entón é conveniente que se familiaricen, que pidan acceder ao documento para que coñezan o que vai haber, porque se o traemos cando se traia vai ser votar a favor ou votar en contra, e hai que coñecelo, e hai que sabelo, e hai que ver se os camiños que están ali expostos realmente se axustan ao que vostedes pensan que é un camiño público, etc. Con isto digo de que non agarden moito a acceder a todo ese material, a familiarizarse co plan de camiños, porque no momento en que se traia ao pleno, a decisión ten que ser rápida, vale? E non vai dar tempo, nos 6 días que hai desde que se convoca o pleno hasta que se leve a votación, non dá tempo a familiarizarse con todo o que está ali exposto. Que hai moitos camiños, é un documento grande, hai alegacións respostadas, pero seguramente haxa erros ou haxa consideracións que vai haber. É un documento vivo, é un documento, polo tanto, que pode ser modificado en calqueira momento pola corporación co proceso correspondente, pero deberían pedir o acceso, que está aberto a todos os grupos, para que se familiaricen con el, vexan que o documento realmente resposta ao que vostedes pensan
ou non vai a ser que deixen fora pois, determinadas cousas ou haxa determinadas decisións que haxa tomadas por parte dos técnicos que elaboraron o documento coa que non estean de acordo. Entón, cobería que foran solicitando acceso, porque en calqueira momento é vontade do goberno, solventados 2 ou 3 alegacións que están un pouco complicadas de resolver e dos antecedentes que son máis ou menos un pouco difíciles de chegar a unha conclusión, cando se traia non vamos ter moito marxen para decidir. E tampouco é un documento que se poida caprichosamente decir que sí ou decir que non, porque ten moito traballo detrás por parte de técnicos e convén que ese documento estea que sexa manexado polos grupos. E a min constame que até agora non houbo un excesivo acceso por parte de ninguén da corporación a ese documento, agás o propio grupo de goberno. Entón, está a disposición de ustedes, previa solicitude formal diante do Concello para acceder a ese material e se lles dará acceso para que poidan ver o que está exposto, material aprobado inicialmente, as alegacións presentadas do período de exposición pública e o documento e as complicacións, ou así decilo, os camiños un pouco máis complicados onde vai haber que tomar unha decisión. Pero conviría que se tomara eso, que se tomen o seu tempo para acceder a él e traballalo, non tanto vir ao pleno e preguntar que pasa con el, senón tamén facer o traballo de apoderarse de coñecemento real do que é o inventario de camiños para podelo en conciencia despois votar no seu pleno. Problemas de licenza de obras, pois hai permisos que van dunha maneira e outros permisos que van con outra. Eu non vou falar evidentemente de ningún caso concreto. Hai algúns que, efectivamente, porque non van tendo os informes oportunos, pois se atascan máis que outros, ou porque van tendo algún informe desfavorable no camiño, e a vontade do goberno, eu teño claro, por moitas razóns. Unha, porque é algo que desexa un veciño de construir e de realizar o seu proxecto de vida a través dunha casa, nós queremos que vai adiante. Se non chegar este argumento de que queremos que ese proxecto vai adiante coa legalidade posible, tamén hai argumentos hasta de tipo económico. Ao Concello favorécelle dar pa diante dunha licencia dunha obra, porque é un ingreso en plan de imposto de construcións. É dicir, o que non vamos facer é dispararnos no noso zapato e dicir, non queremos que haxa máis vivendas, é o contrario. Se intenta por todos os medios tirar para diante. Ás veces, algúns prosperan porque van resolvendo os atrancos e algún outro pois ten algún atranco que acontece e que se intenta por todos os medios tamén intentar solventalos. Entón, iso é o que queremos facer con todas e cada unha das licencias, as que tardan máis e as que tardan menos. Non é capricho, basease en informes técnicos que dan para diante ou non dan, e ás veces o que sí que nos gusta é que haxa rigor e que cando votemos a favor que se apróbanse nunha xunta de goberno eses proxectos, pois que de alguma maneira rigorosamente se lles dea para diante a todos os proxectos. Non é a generalidade, hai moitas comunicacións previas, licencias menores de obras que son prácticamente automáticas, que se están dando xunta de goberno cada 15 días sin ninguna problemática. Algúnha obra maior tamén se lle está dando de algunha vivenda unifamiliar e hai algún caso en concreto que a nós tamén nos fastidia, que a nós tamén nos amola, porque nos gustaría tamén darlle pa diante, que vai encontrando pois, algún aspecto, ou ben ás veces urbanístico, ou ás veces xurídico, ou ás veces de ambos, que fai que estea tardando demais. Ahora, non hai ningún que eu saiba, ningún proxecto que leve un ano sin tocar. É dicir, que entrou aquí e deixouse de mirar. Non. Hai algúns que teñen, e se pode facer, e se en algún momento queren acceder a algún expediente concreto, solicítano, e en base coa da lei, e coa prevención, e co tratamento dos datos privados que sexa necesario, poderán acceder e verán que igual non é que leve un ano sin tocar, sino que ao longo deste ano houbo determinadas situacións ou determinadas circunstancias que están facendo que esa licencia non vai adiante. Pero por parte do goberno
seguro que somos tamén os primeiros interesados despois do propio veciño que o solicita en que vai adiante unha obra, polas razóns que lle dei antes, porque é un proxecto vital que nos interesa que se desenvolva no noso Concello e porque incluso supón unha fonte de recursos. O que non vamos facer en ningún caso é facer unha chapuza xurídica ou por riba de informes que poidan vir negativos, pois dar unha licencia de obra. Despois veñen os atrancos, despois ven a xencia a APLU e ordena derribos, ou hai unha denuncia, ou hai non sei que. Andamos con pés de chumbo tamén nesas situacións, queremos dar seguridade xurídica a aquela persoa, a aquel proxecto que teña que entre para ser informado polos servizos municipais. O dos blancos de pedra é un tema que haberá que buscarlle algunha solución, non é doado, porque están anclados a moita profundidade. É dicir, buscouse algún tipo de solución que si se podía sacar o banco, pero están perfectamente anclados e é de dificultade, nin se lle podía poñer unha peza adicional para que colleran altura polas súas circunstancias. Ese é un pouco o que se me indicou por parte dos técnicos. Intentarei volvelo a falar con eles, a ver se hai algunha outra posibilidade que sexa doada de buscarlle unha solución, porque efectivamente concordo de que quedaron de alguma maneira un pouco máis baixos do que debería. Creo que hai circunstancias, senón intentarei dar esta resposta con un pouco unha consideración técnica pois máis profunda na seguinte xuntanza do Pleno. Sustitución de luminarias, Fincheira, Pedreira, tomo nota delas. Sí que agradezo tamén que ás veces nos dean un pouco máis non no caso da Rúa dos Mestres, que non é moi grande, pero si son Fincheira ou Pedreira, digo porque a nos facilita trasladarlle esas informacións ás empresas de mantemento e que procedan nun prazo razonable a facer o cambio de luminarias. Tamén lle quero dicir que hoxe houve unha xuntanza coa empresa que vai realizar o cambio de luminarias principalmente no rural, é unha intervención que sobre todo vai beneficiar o rural de Rianxo no cambio das luminarias LED. Probablemente o despliegue comece a partir do mes de decembro co cambio de cadros de mando e a sustitución das luminarias para LED, co que vamos ter, eu espero, un cambio importante no que atinxe a iluminación, a reducción da contaminación lumínica, a reducción da factura, pero a mellora da iluminación que se dá no noso rural e, sobre todo, a seguridade tamén dos cadros de mando. O consultorio de Taragoña, evidentemente, desde que está pechado, ha de necesitar as súas actuacións. O consultorio de Taragoña levamos desde o ano 2007, e xa non falo do meu período, sino incluso anterior, pendente dun convenio coa Xunta de Galicia e a FEGAMP para que os consultorios pasaran a mans da Administración Autonómica. E é un proxecto que leva desde o 2007 dentro dun pacto que se chamaba o Pacto Local, onde incluía que todos eses consultorios municipais pasasen a estar dirixidos xa especificamente, se cedían á Xunta de Galicia para o seu tratamento. Non obstante, se realizaron unhas actuacións por valor, eu creo que hai 2 anos, cerca de 25.000 euros, consistentes no cambio dunha lucernario, o repintado interior, o repintado exterior, limpeza da canalóns, e seguramente pois sexan necesarias a día de hoxe máis actuacións. Coa pandemia obrigouse, ou de alguma maneira foi o acordo da Xunta de Galicia de pechar e centralizar no Centro de Saúde de Rianxo a atención. Como Concello non temos nada máis que dicir a esa toma de decisións, non temos ningunha consideración que realizar unha medida de tipo de técnico e de saúde, si que desexamos que progresivamente, e constame que tamén vin a resposta por parte da Consellería, si que hai unha vontade de ir progresivamente reabrindo servizos e de facendo presencial os servizos. É dicir, que si que haberá algún momento onde, evidentemente, teñamos que volver a facer a limpezas e actuacións en Taragoña para recuperar o centro de saúde, pero aí está, non?
Espero que se poida materializar. Tranquilízame a resposta que se dá por parte da Xunta de que non ten montada ninguna de pechar ningún centro, senón que é unha medida basicamente no tempo temporal para centralizar, facer unha actuación para a veciñanza o máis rigorosa posible, o máis eficaz posible. Eu, nese sentido, entendo, si ben, como ben decía, na Voz de Galicia, sí que no marco dunha pregunta no parlamentario no Parlamento Galego, pois se busca que efectivamente eses centros non queden no esquecemento e que se volvan a reabrir. E a ilusión, non digo ilusión, pero sí que o punto final eu entendo que facer efectivo esa demanda que ven, repito, desde o ano 2007 de traspasar a Xunta a xestión dos centros de saúde e consultorios, que é unha reivindicación non só do noso, pero que foi no seu momento asumida e que está pendente de materializarse. Si que nos obrigaron a facer no seu día no registro da propiedade de padrón, a incluir na cesión o aparcadoiro, non só do centro de saúde, quero dicir que houve xa momentos de relación co Sergas onde nos pediron unha certa documentación para incluir o centro de saúde, o consultorio de Taragoña e todo o aparcadoiro dentro dunha parcela e que lle cedéramos a totalidade, non só o propio consultorio. E isto non lle teño na memoria as datas, pero xa digo, é un proceso que ven desde o 2007, no 2011, 2012 se lle fixo esta cesión tamén dese aparcadoiro para que fora o conxunto cedido para o centro de saúde. Fálame da velutina, pois miraremos. En todo caso, se hai velutina, o que ten que facer a veciñanza é chamar directamente ao teléfono habilitado para iso. Neste momento sabe que hai un convenio con SEAGA, que é quen se está encargando de retirar os niños, e convén facelo. Eu podo trasladar a Portos, pero máis fácil incluso é que a propia hai unha liña aberta da cofradía con Portos e seguramente sexa hasta máis eficaz, atreveríame a dicir, que o propio Concello que chamase por unha circunstancia deste estilo. Non? Pero, bueno, en todo caso, falarei coa cofradía e que se lle traslade esta actuación. E pola miña parte, pois máis nada, vémonos no seguinte pleno. Vale, un saúdo.